12 do mediodía, 41 minutos. Estamos en Chantada. Interior Galego Vivo celebrará alí este sábado a súa asamblea. A sexta asamblea de Interior Galego Vivo, da que falamos co concelleiro Antón Fente. Antón, que tal? Bo día. Hola, bon día. Bueno, estános a escoitar xente de toda a provincia. Algúns non estarán familiarizados con Interior Galego Vivo. Que como nace, cales son os seus fundamentos? Sí, bueno, naceu primeiro como unha xuntanza de diferentes candidaturas que se presentaran ás municipais no ano 19, cunha serie de inquedanzas comuns que basicamente pois era por sobre a mesa as problemáticas do rural e que o rural tivese pois voz nas institucións, non? Que se reflectise nas institucións pois as arelas e as problemáticas que temos nestes territorios, sobre todo ligadas a problemas cos servizos, sobre todo os servizos públicos, que moitas veces pois son de peor calidade ou inexistentes, e sobre todo esa idea tamén de que ser menos nos territorios rurais pois que non resta dereitos, porque o principio constitucional, agora que tanto se está a Constitución na boca de igualdade, pois hai que facelo efectivo en todo o territorio e non só nas cidades. E un pouco a partir de aí, pois fomos medrando, constituímonos, porque chegamos á conclusión de que era necesario facelo como partido político, pois no pasado ano, e agora pois chegamos á nosa sexta asamblea, despois das que celebramos en Antas, no Courel e en outros territorios, e a idea pois é iso, seguir sumando, seguir medrando, e que máis xente pois se vaya incorporando tamén con visións complementarias sobre que hai que facer neste territorio e como dotalo de voz, porque o que observamos é que os representantes políticos das forzas tradicionais nos diferentes parlamentos, sí, van por Lugo ou van por Ourense, pero despois unha vez que chegan ao sitio, pois Lugo e Ourense non son as súas prioridades, nin se traducen en que leven propostas e loiten por conseguir melloras na calidade de vida nos servizos públicos nas nosas zonas. Onde ten presenza Interior Galego Vivo, Antón? Pois neste momento hai dúas posibilidades. Aquelas agrupacións que non concorren electoralmente nos seus municipios porque deciden que é un esforzo moi grande para o resultado mellor que poden obter nese concello e que prefiren centrarse pois nunha acción máis global, en acción social, como pode ser a agrupación de Antas de Ulla, e despois estamos noutros concellos con presencia sí que na corporación, como podría ser Chantada, Sober, Courel, Monforte de Lemos, Laza, Chandrexa de Queixa, Vilar de Vos. É un pouco esa idea, non? De que haxa unha pata máis social e unha pata máis institucional. Correcto. Que se teñen que complementar e camiñar xuntas, lógicamente. E cara onde camiña Interior Galego Vivo? O dito de outro xeito, cales serán os puntos que se tratarán na asamblea deste sábado, Antón? Bueno, imos ratificar os documentos que propomos que pasaron xa polas agrupacións locais, que é un documento organizativo, un documento político, un documento de alianzas, para alén do programa, que sempre pois se revisa e acrecenta en cada asamblea, e un pouco pois o nó central que vai caracterizar esta asamblea é sobre todo decidir se trascende o ámbito municipal, porque a toda agora só concorríamos electoralmente nas municipais, ou se decidimos pois dar o salto e procurar fórmulas de acordos amplos que permitan de alguna maneira que o interior e o rural pois teñan voz nas institucións e se escoiten as nosas problemáticas e se lle dé sobre todo solución, porque pouco importa escoitar as problemáticas dun territorio se despois nunca se lles dá solución. Alianzas que poderían incluso superar os límites galegos con outros partidos de outros territorios que están tamén coa idea dese interior, dese rural despoboado e con falla de dinamización. Efectivamente, nin Lugo, nin Ourense, nin Galiza somos illas, non? Ao final estamos integrados noutras estruturas europeas, estruturas de ámbito estatal, e hai que un pouco actuar en todas as instancias, porque ao final a legislación europea adáptase no marco estatal, o marco estatal adáptase no marco autonómico, e os concellos pois tamén teñen as súas competencias, non? Entón ao final, e as deputacións, entón ao final ter presenza ou capacidade de actuación nas diferentes instancias vai determinar a capacidade que tes de influencia e de mellorar a calidade de vida dos nosos territorios. Nese sentido, para o ano hai eleccións galegas e eleccións europeas á vista, ou polo menos iso é o que está sobre o papel, non? Si neses dous comicios se pode chegar a algún tipo de acordo ou de situación que a nós nos resulte pois satisfactoria, pois daráse o paso seguramente, se así o deciden tamén as agrupacións, porque unha cousa que imos formular na sexta asamblea
e que independentemente do diálogo que se estableza con outros actores, sempre a última palabra será das agrupacións locais á hora de ratificar os acordos aos que se poda chegar con outras organizacións. Pero a idea é, si, empezar a ter diálogo con outras forzas, sumar polo territorio e intentar que efectivamente o rural pois teña unha voz propia nas institucións e que acabar un pouco con este cachondeo de que sí, falase do rural moitas veces e incluso se ten como referencia para algunhas cuestións, aparece incluso un ministerio que fala do reto demográfico, pero ahora, de verdade, seguimos vendo moi poucas iniciativas e incluso na análise que facíamos dos orzamentos da Xunta para o ano 24 volve quedar claro que o gran esquecido son as provincias do interior e sobre todo os concellos con menos poboación, con maior envellecemento e con menor dinamismo económico. Cales serían o teu, o voso, entender esas actuacións máis urxentes que necesitarían pois ese agro, ese rural do noso país? Bueno, o primeiro que hai que ter xa é unha sanidade pública en condicións. O que non se pode estar é cunha sanidade e cunha atención primaria que na práctica está prácticamente desmantelada. Entón, hai que recuperar uns servicios públicos cunha calidade cando menos homóloga a que se está prestando nas cidades. Nas cidades tamén hai problemas de masificación no tema da sanidade, pero polo menos existen especialistas nos hospitais de referencia, mentres que hai hospitais como o Barco, como de Monforte ou como de Verín, que levan sufrindo moitos recortes e que lle faltan pois especialidades. Entón, isto é crear, digamos, sanidades de varias velocidades, algo que non pode ser. Quen di iso, pois tamén di en materia educativa, pois que haxa fórmulas para que o alumnado poda escoller diversas vías, pois a veces incluso podría ser a distancia ou como fose, pero garantir que hai unha formación axeitada ás estruturas económicas de cada comarca. Pouco importa ter os mesmos ciclos durante 40 anos, eses ciclos pois non teñen nada que ver coa estrutura real que existe na comarca. Esos son exemplos concretos e fáciles de entender, pero despois hai moitas máis cuestións. Hai que crear unha Consellería de Medio Rural que este ao servizo da agricultura familiar e de prácticas, digamos, de boas prácticas no campo, e non unha Consellería que lle gusta moito os grandes anuncios, que se publico nos agroforestais, que se Aldías Modelo, cando a maioría do territorio, o único modelo real que ten o Partido Popular para o territorio é o despoboamento, e despois ese xa o entregaremos a grandes empresas que xa farán o que queiran co territorio. Ou non temos unha ordenación territorial lóxica, senón que falamos dunha moratoria de eucalipto, pero despois resulta que, aínda que se plante nos territorios onde non podría facerse, non pasa absolutamente nada, porque a media de sancións anuais non chega ás 50. Son moitos factores e moitas cousas, e sobre todo tamén camiñar nos diferentes niveis a adaptar as normativas, porque moitas veces culpase, os nosos políticos son bastante responsables, e o que fan é dicir, non, a culpa é de Europa, porque é unha normativa europea. Non, hai unha normativa europea, efectivamente, pero que na adapta é cada Estado membro. Entón, habrá que facer unha adaptación que sexa flexible e que entenda tamén que non é o mesmo pois unha granxa de 6.000 cabezas de porcino que a pequena produción familiar. E mentre non se faga iso e non haxa adaptacións e non se pense no territorio como un lugar onde as persoas que permanecen nele están facendo un servizo á comunidade porque ordenan ese territorio, evitan que haxa incendios, manteñen unha paisaxe histórica, mentre iso de alguma maneira non se repercuta nos petos da xente, será moi difícil, por non dicir case imposible, que a mocidade ou que xente aposte por quedar no territorio, por emprender no territorio e por iniciativas que ao final teñen un alto valor ecolóxico, porque por un lado falamos moito do verde, pero parece que o verde simplemente é poñer eólicos na cima dun monte. Mentre non cambiamos esa concepción, pouco habrá que facer. Bueno, quen está chamado a esta asamblea, Antón? Pois está chamado un pouco calquer persoa que nos acabe de ouvir e que sinta, digamos, sintonía co que expoñemos, coa necesidade de darlle voz pois ás nosas parroquias, coa necesidade de que haxa unha revisión do financiamento dos concellos, que non pode ter só en conta o número de habitantes, senón que ten tamén que ter en conta a dispersión e o envellecemento, que se entende tamén que as normativas pois que se teñen que adaptar ás diferentes realidades para facer atractivo poder permanecer no rural. Se entende que os servicios públicos deben ser iguais para todos e non existir servicios públicos a varias velocidades dependendo onde vivas,
pois eu creo que toda a xente que partille un pouco estas sensibilidades que acabamos de expoñer, pois tería perfeitamente cabida este sábado na sexta Asamblea de Chantada, e de feito nós o que queremos é que moita máis xente pois camiñe ao noso carón, non? Porque entendemos que a inteligencia colectiva é un pouco o diálogo entre sensibilidades diferentes as que pode facer un proxecto realmente transversal e que dote de voz aos nosos problemas e de solucións. Vivimos nun momento moi convulso, de moita polarización en bloques políticos que creemos que non favorecen en absoluto o común da ciudadanía, porque ao final, en vez de centrarnos nos verdadeiros problemas que temos en darlle solucións, centrámonos en políticas identitarias de conflito, de odio, que lonxe de solucionar nada, o único que fan é enquistar os problemas, e iso sí, algúns partidos valles moi ben así, porque polarizan, encabezan os seus respectivos bloques, eternízanse, digamos, na pomada. Romper con isto e facer que as provincias de Lugo e Ourense empecen a ter deputados e deputadas e persoas que representen nas institucións os verdadeiros problemas que temos, para nós é o fundamental. E imos seguir traballando nese sentido, intentando acumular forzas, e polo tanto facemos un chamamento a toda a ciudadanía a que participe. Onde se levará a cabo esa asamblea, Antón? Pois será no Círculo Recreativo Cultural de Chantada, que popularmente se coñece como Casino. Fai falla unha preinscripción ou calquera que queira acudir con chegar ali e abondo? Calquera podería participar a partir das 12 da mañá. A primeira hora sí que imos estar máis, digamos, a xente que xa está afiliada, pero calquera persoa podería pasarse cando estime oportuno, e eso sí, despois habrá un xantar posterior para a xente co desexe, e aí sí que habría que anotarse no enderezo electrónico interiorgalegovivo@gmail.com. Temos todos os datos desta asamblea e dos principios fundamentais e fundacionais de Interior Galego Vivo antes desa asamblea en Chantada este sábado. Algo máis que engadir, Antón? Non, agradecervos que vos acordarades de nós e que nos derades espazo tamén pois para poñer sobre da mesa un pouco o noso proxecto e o que aspiramos, non? É importante tamén pois que se empece a coñecer que hai xente que está centrada no territorio e traballando por cambiar as cousas desde o territorio, e que hai política máis alá do ruído e da confrontación estéril.